Estas imaxes corresponden ao peche que as traballadoras do Consorcio Galego de Servizos Sociais mantiveron o pasado luns no centro de día de Monforte, en protesta polo posible traspaso dos servizos á Axencia Galega de Servizos Sociais sen garantir os postos de traballo actuais repartidos en servizos de centros de día, escolas infantís e oficinas I+B. Tampouco se garante o mantemento do carácter público do servizo, afirman os representantes sindicais das traballadoras. Ao peche protesta sumáronse gran parte dos 70 traballadores dos servizos que se ofrecen dende o Consorcio na zona sur de Lugo. Quedamos satisfeitas porque participou un número moi elevado de traballadoras da zona, alrededor de 30 durante todo o día, quedáronse 16 persoas durante a noite tamén, entón, a verdade é que moi ben. O motivo da celebración dos peches é porque o pasado día 9 de febreiro tuvemos unha reunión aos comités de empresa co xerente, convocados por el, no que se nos comunicou a intención de traspasar o consorcio a unha nova axencia que van crear, a Axencia Galega de Servizos Sociais, pero neste traspaso non se garantiza que todo o persoal do consorcio, que somos alrededor de 1.600 traballadores e traballadoras, entre centros de día, escolas infantís, as Galiña Azul, oficinas I+B, centros Quero, etc., e servizos centrais tamén, pois non se garantiza que se manteñan estes postos de traballo. Entón, pois o motivo das protestas é un pouco ese, ademais de que tampouco se garantiza o mantemento do carácter público dos servizos. Por lo tanto, non sería nada descabellado que intentasen recortar persoal, privatizar, xa que é o que veñen facendo reiteradamente. A delegada sindical engadía que xa foron despedidos 61 traballadores do servizo I+B, que foran privatizados os centros de día de nova apertura e que se estaba empezando coas escolas infantís novas. As protestas empezaron a mediados do mes pasado, dende entón xa foron varias as mobilizacións que se levaron a cabo. Os representantes sindicais están á espera de que o reciba o xerente do consorcio, encontro que terá lugar o vindeiro martes día 13. Mentres tanto, os traballadores seguen coas mobilizacións. Este luns foi o peche no centro de día de Monforte na que estaban convocadas todas as traballadoras da zona sur da provincia de Lugo, pero durante toda esta semana estánse realizando peches en todas as provincias. Entón, ademais deses peches rotativos, que cada día eran nunha zona ou dúas, tamén se vai facer unha recollida de sinaturas, vanse levar o tema aos plenos dos concellos, estánse colocando pancartas diante dos centros, porque un pouco o que queremos é tamén sensibilizar a opinión pública sobre este tema, que non nos afecta só a nós como traballadores, sino que tamén pode afectar gravemente a calidade dos servizos e a prestación deles, que poden incluso chegar a suprimirse, non? Recordando que os servizos que se ofrecen dende o consorcio tan só na zona sur de Lugo atende a 700 usuarios.